novo que estamos vendendo bolos preñados e empanadas, así como rifas para axuda do festival. E seguindo co festival, vamos agora ata o concello veciño de Viveiro. Dende ali ven o grupo folclórico Ledaíña, da Asociación Cultural Vagos da Terra. E sin duda un dos grupos máis recoñecidos tanto na Mariña como a nivel galego e estatal. Queremos desde Mistura darlles as grazas por estar aquí hoxe con nós. Van bailar para todos vós os seguintes bailes: Danza dos Pucheiros, Jota de la Red, Muñeira de Xunqueira e Jota de Picado. Démoslle un forte aplauso. Todo